Para min é un día, en certo modo, complicado, porque, como vostede saberá, temos que falar da independencia política deste órgano para xustificar a súa dotación orzamentaria. E vostede tamén lembrará que, precisamente, o ano pasado estivemos falando despois da comparecencia moi amablemente sobre unhas cuestións que eu mesma lle preguntei, e lembrará, señor Costas Pillado, que lle manifestamos a nosa preocupación precisamente por posibles presións que este órgano podía recibir por parte de empresas particulares para que emitisen informes favorables aos seus intereses. Seguro que se lembra. Lle comentamos que en xuño dese ano, de 2016, según información recollida na prensa, que en ningún caso demos por válida, e por iso lle preguntamos con total respeto, no marco da Operación Cóndor, o empresario Raúl López, que é o mesmo que saiu relacionado cos regalos a políticos como viños de Vega Sicilia, intentou influenciar ao Consello Consultivo. E lle comentamos que nos preocupaba que o señor Raúl López, propietario de Monbús, tentase influenciar nesta institución para que se lle informara sobre unha lei de transportes da Xunta para que a súa empresa saíra beneficiaria, o cal é un delito. E por un pinchazo telefónico tamén lle comentamos que recoñeceu quedar a comer cun membro do Consello Consultivo e despois chamou a outro afectado dicindo que acababa de beber auga milagrosa. E que a nós nos preocupaba porque considerábamos que non podíamos ter este órgano a calquer prezo e que era un órgano que debía de ser realmente independente para que fose de utilidade para todos os galegos e galegas e asignarlle recursos. A mí me apenou saber que vostede faltou á verdade na súa comparecencia ante esta comisión o 19 de decembro de 2016, cando vostede respostou ás miñas preguntas, moi respetuosa, repito, e negou a existencia de presións procedentes de particulares ou de empresas do señor Raúl López en concreto, no marco da Operación Cóndor, e ademais que estaban precisamente orientadas ao funcionamento e emisión de informes deste órgano. Vostede afirmou, como xa dixo a voceira do PSDG, non me preocupa este tema, nin o coñezo, e o que lle rogo é que non lle preocupe a vostede tampouco. A verdade é que, despois de falar con vostede a posteriori, marchará certamente tranquila, pero o certo é que cando vostede facía estas manifestacións en sede parlamentaria, vostede xa estaba citado e a piques declara como investigado por presuntos delitos de negociacións prohibidas a funcionarios, prevaricación e tráfico de influencias no seo da citada Operación Cóndor. É un dato que ocultou e que mentiu aquí en sede parlamentaria. De xeito consciente, de xeito deliberado. Resaltando que para En Marea a labor do CES é fundamental. É fundamental por eso que se referiu vostede na súa intervención, que é algo que permite avanzar o que fai o CES, esa labor consultiva, tanto consultiva no relativo á actividade normativa do Goberno como na elaboración a iniciativa propia de estudos e informes é fundamental para avanzar nesa democracia avanzada e de calidade que desgraciadamente aínda distamos de conseguila plenamente. Entón, para nós, ese orzamento cativo, que sigue sendo cativo, non se corresponde cos obxectivos do CES. Nos, aínda que valoramos que se incrementara, é certo, ese orzamento respecto do ano pasado nun 12,6%, pero mirando co volume orzamentario que tiña o CES antes deses anos difíciles aos que vostede se referiu, aínda está un 30% por baixo do 2008. E aínda que existan dous novos capítulos, para nós sigue sendo moi escasos os fondos destinados para precisamente eses estudos e investigación. Eses 30.000 euros non nos parecen suficientes que describan ou que fagan ver que a Xunta de Galicia teña en conta esta labor do CES. Como non o fai, como é tamén un menosprezo á labor do CES, o feito de que non se traslade a ditame preceptivo do CES os distintos anteproxectos de lei.